Con este temporal hai que extremar as precaucións ao volante, sobre todo nas estradas máis perigosas. Nas vías convencionais galegas hai 14 puntos negros que destacan pola taxa elevada de accidentes en proporción ao tráfico que soportan. En termos absolutos, a estrada con máis accidentes de toda España segue sendo o das curvas da A55 en Mos, Carlos. Hai un par de anos que esta A55 xa non aparece entre as estradas con perigosidade media máis alta de toda España, pero iso é porque, como se ve e como se escoita, ten moitísimo tráfico. Por aquí pasan cada día máis de 64.000 vehículos, moitos deles camións. Pero en termos absolutos, este quilómetro, o 12, é o terceiro punto con máis accidentes con vítimas de toda España. Falamos de falecidos ou, sobre todo, aquí feridos. En 2023 houbo 13, o ano anterior 11, e de momento as medidas que se tomaron non conseguiron acabar co problema. Algo conseguiron os radares que moitos xa saben que están agochados detrás destes cartéis. Limitan a velocidade a 80, pero as curvas, a pendente e o firme multiplican o perigo. Tuve un susto nesa mesma curva, sí. Deuseme a volta un tiñón Sara e retorceus, puxoseme... Bueno, tamén viña de 80 para arriba, é verdade, Isto foi un mal feito cando a fixeron para forrar cartos. Non fixeron como tiña que facer e agora pagamos os veciños as consecuencias e os que non son veciños. Que é raro que non haxa un ou dous accidentes por día. Inda onte a subir para casa había un coche en dirección contraria, para baixo, o sea, todos os días. Este accidente é de hai 10 anos, este de hai 5, pero onte mesmo houbo outro aquí. Onte mesmo xa tuvemos unha alleras entre as 10:30 e 11 da noite, pero bueno, que pode ser, a mellor algún día non hai ningún, pero tamén é certo que a mellor en outro día temos 7. En números relativos, a estrada máis perigosa de Galicia é a antiga Nacional 6, con 2 puntos negros en Aranga e en Begonte. En Lugo tamén destacan a N547 e a 634. Houbo accidentes, houbo salidas de vía, moito problema de jabalí tamén últimamente. En xeral, en España, o índice de perigosidade mantense estable. Subiu algo nas autoestradas que, con todo, son as vías máis seguras.